Nací nunha familia de clase media, no centro de Vilagarcía non había nin carretera. Recordo cando os primeiros adoquines foron postos frente á miña casa, que tiñamos que pagar a mitad da calle, tiñamos que pagar aos vecinos e outra mitad o Consello. Non? Éramos 3 irmáns, entón miña bisaboa daquela tería uns 90 anos, solamente falaba galego, unha persoa que non era castelano parlante. Entón crioume ela, e recordo cancións que me cantaba ela. E logo na miña casa, meu avó, por parte de pai, fixo moitas obras de teatro en galego, e na miña casa cantábase o galego e a gaita. Xa me veu de cuna, de nacemento. Decía Julio Caro Baroja, a quen conocí. El folclore é a ciencia de la tradición. Comprende tantísimas cousas como pode ser a medicina popular, os prantos nos enterros, o dereito consuetudinario, a gastronomía, o sea, abarca un abano increíble de cousas. Esta guerra civil, hasta o ano 59, no que remata o primeiro franquismo, a bandeira de España izada na ONU, permítese a migración masiva, miles e miles emigraron a América, a Alemania, do campo ás cidades. Cando se perden os costumes do país, morre o folclore. A sorte é o cambio, porque senón o folclore morrería por sobredosis. A única esperanza que lle queda, non para conservalo, sino para conservar a súa memoria, son os folcloristas ou os etnógrafos, porque son os notarios do que ocurre. É unha maneira de seguir mantendo un poquinho a nosa cultura, as raíces. Eu desearía incluso máis que eso, que se conservaran uns cantos grupos, pero que houbera xente dedicada a crear, xente que cree música galega en galego e con rimos novos, e que fagan un rap galego, por exemplo. Unha gaita, o instrumento de Galicia, hasta o século XII, aquí non aparece o documento, que supoñemos que polos romanos chegou. Eu casi seguro diría que sí, porque en Roma tiña a triple función, militar, lúdica e religiosa. Conocín a Juan Mallou, gran gaiteiro de Santiago, e toquei con el moitos anos en Cantigas Agarimos, a Pepe Temprano, que morreu hai uns anos, os campaneiros, grandes campaneiros de Vilagarcía, Xía Portela, aos airiños das Rías Baixas, Pepe o Sepultureiro. Tuve a sorte esa de caer nunha época en que puden non só coñecelos, sino gravalos e tocar moitas veces con eles. Morte, Piornedo, a Madre Guadalupe. Era unha monxa que morreu aquí en Vilagarcía. Antonio Piñero, filósofo e ex-cura, é un gran conferenciante. A cultura galega, Curros Enríquez. Eu creo que unha culler, unha navalla, o violín, unha nai. É un lapsus que hai que aprovechar e que non esperes nada máis.